Imos coa información deportiva. Ribeira acollerá este domingo a final galega do Nada e Corre, un evento deportivo que se celebrará por terceiro ano consecutivo no Complexo Deportivo da Fieiteira. A competición reunirá a uns 160 deportistas entre todas as categorías. Este evento, que combina natación e carreira, está organizado pola Federación Galega de Triatlón e Pentatlón Moderno e o Club de Natación Ribeira, cunha colaboración destacada do Concello. O edil de Deportes, Alex Vidal, resaltou a importancia deste evento para o calendario deportivo local, asegurando que se trata dunha competición xa consolidada que terá lugar nunha instalación municipal de prestixio como é o Complexo da Fieiteira. Sempre estaremos ao carón deste tipo de actividades porque, como dixamos, xa non só repercuten nos nosos cativos deportivamente, sino tamén na nosa hostelería, no noso comercio e outra xente de fora de Ribeira conoce a nosa vila, que é tan fermosa como é. A competición contará con atletas locais, como explicou Juan Quiajeitos, adestrador do Club Natación Ribeira. Ata o momento xa hai varios membros do club local que están confirmados para participar. La prueba consta de nadar y correr. Primero nadan desde 25 metros los más pequeños hasta los más mayores, que nadan 300 metros. Y los más pequeños corren 250 metros y los mayores 1,5 kilómetros. Consta de varias categorías, desde los más pequeños, que son prebenjamines, benjamines, alevines, infantiles y cadetes. Y nada, que eso, que estamos moi contentos de organizarlo. A presidenta do Club Natación Ribeira, Ana Villar, tamén falou sobre a boa saúde da entidade, sinalando que este tipo de eventos son unha gran motivación para os mozos e mozas que practican deporte en Ribeira. Estamos súper orgullosos de que la final gallega se haga aquí en Ribeira, porque eso implica que todos os clubs de Galicia se acerquen a Ribeira a disputar esta competición. Al ser 160 participantes, quiere decir que esos 160 participantes van a traer a sus familiares a este concello y disfrutar de un día que esperemos que, aunque sea frío, porque es diciembre, sea un buen día y que pasen el día en Ribeira y que conozcan nuestras instalaciones. A cita, que promete ser unha festa do deporte e do compañeirismo, comezará ás 10 da mañá e contará con importantes premios para os mellores clasificados en cada categoría.